Son 4 xornadas, 2 puntos, 2 empates, 2 derrotas, as 2 derrotas en partidos xogados na casa. Mosqui, como ves este Racing que a teoría falaba dun aspirante ao ascenso? Bueno, aí temos a Macai, despois de ser operado, estará 5 ou 6 meses de baixa, unha baixa moi importante. Bueno, si os equipos de primeira xe dá un tempo, de segunda un tempo maior, os de segunda B hai que darlle sempre un tempo maior porque son equipos que están en unha categoría inferior e lles costa máis, teñen menos medios para facer un equipo, non? Está claro que non ten un bo comenzo. Neste partido en concreto creo que é injusto que perdera, non digo que tiña que gañar, pero injusto, tuvo ocasións, sobre todo na segunda parte apretaron bastante. Pues esta de Joselu é clarísimo ao principio, vamos, isto é o que tedes os dianteiros, Pablo, cando che entranche todas, cando non quere entrar... Non quere entrar, a verdade que... Bueno, Joselu probablemente, non sei se dicir, o mellor dianteiro da categoría. Sí, posiblemente, eu penso que leva varios anos xa marcando moitos goles e aportando moito ao equipo, non? Bueno, estamos vendo oportunidades na primeira metade, estivo o partido moi rifado, ocasións para o Racing, para o Racing de Ferrol, oportunidades para o Racing de Santander, e prácticamente na última xogada do primeiro tempo tamén son accións que marcan moito, última acción do primeiro tempo, e este gol marcado por Borja Granero. Por certo, que calidade no remate, non? Aí estamos vendo un rexeite, Borja Granero, un deses xogadores que continúa no Racing de Santander dende o ano pasado, e na segunda metade, bueno, pois eu creo que o camiño do partido foi exactamente o mesmo. Mais ou menos mesmo guión, aí estamos vendo esa rifa na que incluso se pediu penalti a prol do Racing de Santander, ese agarrón sobre o propio Borja Granero. E estas son as oportunidades das que falabas. Sí, hubo un momento aí que creo que o Racing acelerou o ritmo e lle fixo dano. O que sucede que nestes balances defensivos o Santander é moi peligroso e lle gañaba incluso en superioridade, pero creo que fixo méritos para empatar o partido, non? Aí estamos vendo Eber, que foi un dos xogadores que volvía a Malata despois do seu paso. Tomou o gusto isto o Racing de Santander de fichar xogadores do Racing de Ferrol, pasou o ano pasado con Dani, este ano con Eber, e aí temos as oportunidades clarísimas do Racing para conseguir cando menos o empate, pero cando non está para ti, non está para ti. Aí estamos vendo, non foi unha, nin dúas, nin tres, ata 4 ou 5 oportunidades ao longo dos 90 minutos. Eu creo que teñen bo equipo, non falta conxuntar esa xente, Dani Benítez con Joselu, porque Joselu está máis acostumbrado a ir á banda esquerda e aí lle tapa un pouco Benítez, entonces teñen que tratar de ceder un pouco os egos de cada un, pero a min gustame o equipo que ten o Racing. A ver o que se decía ao final do partido. El equipo evolucionó en cuanto a identidad de juego. Me gustaría recalcarlo porque venimos de partidos malos, de un nivel del equipo muy bajo, y creo que hoy, pues, si estuviéramos al nivel que estábamos en partidos anteriores, nos hubieran goleado. Vamos a acabar siendo un equipo competitivo y que vamos a pelear por jugar el playoff, seguro. Por la parte que me toca estoy acostumbrado a empezar mal, de siempre. Es algo que también me tendré que hacérmelo mirar. Está moi ben esta declaración de Michel, non? É que teña razón e que o equipo que abre arriba. Pero bueno, está ben iso, que se o faga mirar, non? No Somozas hai 2 temporadas, pasou o mesmo. E acabou sendo, non sei se o mellor, pero un dos mellores equipos da segunda volta. Bueno, pois moita sorte e acerto para Michel e o Racing de